ten altos e baixos. Do meu primeiro libro, unha biografía crítica de Anne Bronte, só se venderon cantos exemplares, Sidney? O meu editor, Sidney Stark. Querido señor Adams, alégrame que a súa carta dese comigo e que o meu libro dese con vostede. Foi moi doloroso separarme do señor Lamb, pero andaba escasa de fondos nesa época. Tal vez exista un segredo como un sentido da orientación que os conduce ata os lectores ideais. Sería maravilloso que fose así. Evan Ramsey. Ese é Evan Ramsey, o creador do pastel de pela de pataca. Por iso estou aquí. Non veño á xuntanza da súa sociedade. Si, son eu. Son Juliet Ashton. Gustaríame incluíla no artigo. A xente tolea por eses detalles. Adiantei os feitos. O Times pediume un artigo sobre a lectura e gustaríame escribir sobre vostedes. Sobre todos. A sociedade. Nas súas cartas debuxou unha historia vívida. É pro Times de Londres. Só co seu permiso, por suposto. Dixencho, só serán uns días máis. Como imaginabas que era cando me escribiche a carta? Parece atractiva. Grazas, pero a que corre perigo é a miña intimidade. Rezo para que me solte antes de que a golpee. Este é un libro cheo de amor. Pero vostede ignora o eso, busca o xuízo e a maldade. Rezarei por vostede, señora Stimple. Pero canto máis lonxe, mellor. É injusta a decisión que tomou con Kit e contigo. Estás criando a nena, ti só. Antes ou despois encontraríame a min mesma, aínda que non saíse daqui. Sinto moito, Mark. Abriúseme algo, Sidney. Escribir iso provocoume un tremendo apetito. Quero máis. Pois, moito mellor así, porque eu tamén decidira buscarte.